Boas noites. Benvidos ao LUNS do Ateneo. Nesta ocasión con a conferencia Inteligencia Artificial Máquinas sin Infancia, que será impartida por uno dos investigadores de referencia internacional en inteligencia artificial al que me complace enormemente presentarles esta tarde. Senén Barro Ameneiro, doctor en Física, catedrático de Ciencias de la Computación e Inteligencia Artificial y director científico del CITIUS, Centro Singular de Investigación en Tecnología Inteligente de la USC. Como todos sabéis, fue rector de la Universidad de Santiago entre 2002 y 2010, vicepresidente de la Conferencia de Rectores de Universidades Españolas, presidente de la Red Emprende, editor y autor de más de 7 libros y infinidad de capítulos y autor de más de 300 artículos científicos. Su currículum es extensísimo, lo podéis encontrar en la página web de la universidad y en más sitios. Miembro de la Real Academia Galega de Ciencias, Premio Nacional de Informática José García Santes Mases, en fin, una persona enormemente reconocida en este ámbito. No solo es uno de los científicos más reconocidos en el ámbito de la inteligencia artificial, en la que lleva investigando probablemente desde su tesis, su sutil tesis de 1988, sutil era el acrónimo del título de la tesis, y por tanto tiene una dilatada experiencia. Sino que también, aparte de llevar mucho tiempo, es uno de los que mejor divulgación hace de las posibilidades y aplicaciones de una de las tecnologías que parece dirigirnos a un cambio de paradigma científico-técnico. Paralelamente, y no menos importante, las consecuencias y el nivel de impacto en la utilización de la inteligencia artificial en múltiples campos de la actividad humana presenta grandes interrogantes éticos, sobre los que también el conferenciante ha reflexionado públicamente. Y ha sido esta preocupación un factor muy importante que, en mi opinión, ha influido decisivamente en su reciente nombramiento como presidente del Comité Asesor del Laboratorio de Ideas en Inteligencia Artificial de la Agencia Española para la Supervisión de la Inteligencia Artificial. Agencia fundada con el objetivo de abordar los principales retos sociales, éticos y económicos que plantea esta tecnología, de lo que también espero que nos comente algo más en esta interesante charla. Y sin más preámbulos, escuchemos al conferenciante. Tienes la palabra. Unha das cousas que nos diferencian das máquinas todavía é que temos unha cantidad de recursos non ilimitada, pero extraordinaria, para afrontar situacións que non encaixan, digamos, dentro do normal, do esperado, incluso daquilo que foi previsto. Eu cometín un erro aquí, pero eu tiña a idea de que viña aquí e de que iba a haber unha presentación e ao final estou vendo que non che mandei, Pancho. E, sin embargo, tiña na cabeza que sí que a enviara. Desde logo prepareina. Bueno, vou facer, non fai falta, e ademais sei que aquí no Ateneo gusta vos preguntar, e creo que é o mellor. É dicir, outra das cousas que nos diferencia das máquinas, fundamentalmente, é que todavía as preguntas, e sobre todo as boas preguntas, as seguimos facendo nós, os seres humanos. Isto é fundamental en ciencia, por exemplo. A ciencia non avanza se non somos capaces de facer preguntas que realmente sexan relevantes e despois, lógicamente, esforzarnos en darlle respostas, algo onde as máquinas cada vez nos axudan máis. Fixadvos, hai dous grandes ámbitos, onde a inteligencia artificial está tendo e vai a ter o maior impacto de lonxe. Un é a automatización do traballo. Non se automatizan ocupacións enteiras, é dicir, non é posible automatizar o traballo dunha profesora ou dun profesor, pero sí partes, tarefas dentro da actividade dun profesor. Non é posible automatizar o traballo de unha radióloga, pero sí algunhas partes importantes da súa responsabilidade xa fan hoxe en día as máquinas, e incluso máquinas que están disponibles, non as máquinas, sino os servizos, o software, a inteligencia artificial que resolve ese problema están disponibles nos Sergas. Hoxe, se imos a urxencias de calquera hospital da rede Sergas, é probable que se levamos un traumatismo importante e hai algunha sospeita de que pode haber unha rotura dun oso, unha fisura, pois que se non hai ali especialistas, que é moi normal, porque non pode haber especialistas de todo en cada unha das unidades
do sistema de saúde, pois que se nos faga unha radiografía, eso sí, pero esa radiografía se mande á nube, ese lugar onde parece que se manda todo en estes momentos, e ali sexa informada por un software que analiza en detalle, fai un informe, e ese informe, a inmensa maioría das veces, é moi fiable. Hasta tal punto de que é capaz de ver, cando non é evidente, sutilezas, fisuras moi febles que o ollo humano incluso dificilmente pode percibir. Eu lle chamo o outro ollo clínico, non? Bueno, esta é a realidade na que estamos. Pero, claro, por exemplo, un radiólogo se considera que fai unhas 30 tarefas especializadas na súa labor ordinaria. 30. Que algunhas delas se podan automatizar incluso plenamente non significa que a labor de un radiólogo se poda automatizar. E isto explica por que a predicción de un dos grandes investigadores do campo, Geoffrey Hinton, que é Premio Nobel de Física do ano 2024 por as súas aportacións a un ámbito que se chama computación neuronal, que é clave e é predominante hoxe no mundo da inteligencia artificial. Eu empecé a traballar en isto por curiosidade intelectual, non era a miña liña de investigación, no ano 90. Despois comentarei por qué. Bueno, Geoffrey Hinton recibe o Premio Nobel de Física por aportacións senlleiras dentro do campo da inteligencia artificial. Recibe o Premio Turing, que é o Premio Nobel das Ciencias da Computación, no ano 2018. Por tanto, estamos falando de unha mente absolutamente brillante. Pois Geoffrey Hinton di no ano 2016: hai que parar xa, en este mismo momento, de formar radiólogos, porque en 5 anos todo o traballo que fai un radiólogo será feito por máquinas, pola inteligencia artificial. Non pasaron 5, pasaron 10, 11, non, 10 exactamente, e necesitamos máis radiólogos que nunca. De feito, os medios de comunicación se fan eco desto, de que hai listas de espera tremendas, porque a xente que traballa en imaxe médica, os especialistas, non dan afeito. Xa falaremos de a que se debe isto, non? O de que, a pesar das capacidades da tecnoloxía, non vai tan rápido o seu uso, a súa penetración dentro do ámbito profesional, educativo, de saúde, como cabría esperar, non? Entón, un dos grandes ámbitos, en todo caso, onde está impactando, e despois darei outros datos, non? De forma extraordinaria a inteligencia artificial é no mundo do traballo, vale? No mundo profesional. O outro é no mundo da ciencia. Se está empezando a usar a inteligencia artificial como un acelerador científico-tecnolóxico en todas as disciplinas científicas. Pode ser desde ciencia de materiais hasta deseño de fármacos, hasta a propia inteligencia artificial. E isto vai a ser espectacular, porque en 10 anos, ca axuda da IA, é probable que desenvolvamos avances científicos superiores aos últimos 50, en xeral. E claro, cando avanza de forma xeralizada a ciencia no mundo, o novo coñecemento e o desenvolvemento tecnolóxico, ao final todo cambia. Tardará máis ou menos tempo, pero cambia o mundo inteiro. Así avanza o mundo, non? Por fortuna, ata ahora, cando menos, avanzaba fundamentalmente por o avance da ciencia e da tecnoloxía. Ahora hai quen se empeña en frenalo e que avance por cuestións absolutamente... Que avance non, que retrocede, evidentemente, por cuestións espurias. Ben, este é o mundo no que estamos, pero onde nace este mundo? Porque para moita xente, e é normal, moita xente mo di, de feito, me di, eu pensei que isto da inteligencia artificial era cousa de hai 5 ou 6 anos. Por que? Claro, normal, porque os medios de comunicación hai 5, 6, 7, 8 anos que proxectan cada vez de forma máis intensiva esta expresión de inteligencia artificial e se fan eco de moitas das cousas que nos está aportando, dos riscos que supón, de preocupacións, de investimentos, de logros, non? Pero realmente, cando nace? Bueno, para o mundo, para o público, para a sociedade, nace no ano 1956.
No ano 1955, un puñado, moi poucos, menos de 10, realmente foron 4 inicialmente, persoas, científicos de distintos ámbitos, matemáticas, física, psicología cognitiva, enxeñerías, incluso alguén do mundo da economía. Bueno, pois din, oye, isto, todos temos unha preocupación común, un interés común, e con esta irrupción das computadoras, que eran incipientes por aquel momento, empezaban, a mediados dos anos 50 se empezan a comercializar as primeiras computadoras, o Univacum, por exemplo, só moi poucas organizacións do mundo tiñan unha, e ademais se creía que con ter as grandes corporacións unha xa estaba, para que máis? E agora non nos chega a ter nin siquiera por persoa unha computadora. Bueno, de feito, levamos computadoras por todas partes, non? Sabedes que calquera desos móviles que levades no peto ten máis potencia de cálculo que o ordenador máis poderoso que existía hai 25 anos. O máis grande, o máis potente que había hai 25 anos ten menos potencia de cálculo que isto. Darei outras cifras de comparación para analizar unha progresión que non ten parangón en ningún outro ámbito científico ou tecnolóxico, como é o incremento da potencia de cálculo e o consecuente abaratamento. Bueno, entón, no ano 55, esas persoas din, oye, vamos a organizar unha reunión o ano que ven, en verano, nun lugar, nun college de Estados Unidos que se chama Dartmouth College, e dice, vamos a organizar unha reunión, invitar a algúns colegas que sabemos que están metidos neste fregao e vamos a reflexionar durante un par de meses sobre as posibilidades que nos poden brindar as computadoras, este tema ao que lle poñen o nome xa na memoria que redacta no 55 para pedir fondos de inteligencia artificial. O propón un deles, que é McCarthy se chamaba. E McCarthy pon a expresión, cita así, inteligencia artificial, por primeira vez. Bueno, yo presentan a Fundación Rockefeller. E a Fundación Rockefeller lles dá o equivalente a día de hoxe a uns $150.000, a metade do que pedira. Eu creo que nunca tan poucos cartos deron para tanto. Financian e efectivamente se reúnen con unhas expectativas que nunca abandonaron o campo. Este campo é un campo moi de pensamento ilusorio, non? A pesar de que os logros son brutais, pero as expectativas sempre son moi superiores, non? E de feito, en aquel momento, eles decían, bueno, en un par de meses que nos reunamos, iban sobrados, dicen, un par de meses que nos reunamos, isto, vamos, a teoría xa está toda feita e despois é cuestión de ter computadoras que nos den abasto, punto. Bueno, entón se reúnen baixo unha conxectura, que o sigue sendo, e a conxectura é calquer detalle da memoria, da aprendizaxe, da intelixencia en última instancia de un ser vivo, nomeadamente dun ser humano, se o podemos describir con suficiente detalle, o podemos simular con precisión nunha computadora. E, por tanto, de aí se conclúe que o comportamento que se deriva de esa simulación pode ser tan rico, tan versátil, tan capaz como un ser humano. Bueno, isto era unha conxectura e sigue sendo unha conxectura. E, de feito, non vai a ser a forma na que imos a lograr a inteligencia artificial xeral se esta algún día se logra. Que é a inteligencia artificial xeral? Pois, para que entendamos ben o que significa, fixadevos, durante esas 7 décadas, este ano mismo se cumplen 7 décadas daquela reunión do verán do 1956, durante esas 7 décadas, fundamentalmente, o que fixo a inteligencia artificial foi abordar problemas moi complexos, retadores, e tratar de resolvelos para que a máquina, na resolución deses problemas, fora gañando cada vez máis competencia e, se era posible, superando ao ser humano. Pero cada un se abordaba singularmente. O xadrez, que sempre foi, os xogos en xeral, os xogos sempre foron un dos obxectivos da inteligencia artificial por 2 motivos, basicamente, ou por 3. Un, porque son suficientemente simples. Claro, non a complexidade de gañarlle ao ser humano xogando ao xadrez é
moi inferior á complexidade de chegar ao nivel de competencia no manexo da linguaxe natural que hoxe temos. Por eso, desde o ano 97, lle gañamos a Caspar, bueno, lle gañou a máquina, pero digo lle gañamos porque me sumo digamos, ao colectivo dos investigadores da IA, non, lóxicamente. Bueno, unha máquina no ano 97 de IBM lle gaña por primeira vez nun torneo a 6 a un gran mestre, o máis grande, probablemente, da historia, Kasparov. Ben, desde o ano 2005, ningún programa informático na vanguarda do xogo do xadrez perde con un ser humano a un torneo, desde o 2005. E esa é a realidade. Entón, o xadrez é moi complexo, sí, porque a calquera persona lle costa moito conseguir certa pericia no xogo, xa non digamos chegar á elite, non? Pero para as máquinas é moito máis simple que facer unha tortilla de patacas. Facer unha tortilla de patacas é moi complicado. Claro, se che poñen todo diante e se limita a seguir unha pauta de movimentos dunhos brazos robotizados, non. Pero eu estou falando imaginemos que eu agora ao acabar me vou a casa e digo vou facer unha tortilla de patacas. E de pronto vou buscar os ovos e non hai ovos. Ostra, non hai ovos. Si teño as patacas, as poño ali encima, hai que pelalas. Problemón, pelar as patacas. Unha se me cae ao chan, se mete por debaixo da meseta. Teño que agacharme, recollela. Apenas hai luz. Collo o móvil. Me poño a mirar, ao final collo cun pau, tiro dela e collo a pataca. Pero non teño ovos, vou á veciña. Non ten ovos, ou non mos quere dar. Entón, digo, ostra, pois ainda non pechou a tenda, vou correndo ali á tenda do lado. E compro ovos, e fago todo isto. Todo isto ten unha complexidade extraordinaria. E nós o facemos realmente, non nacemos sabendo facer tortillas de patacas, pero quero dicir que forma parte da nosa vida, da adquisición de habilidades, de, ás veces, rutinas, porque vamos tamén, digamos, no posible, nos interesa moito ir incorporando rutinas que inicialmente non o foron, pero despois as vamos automatizando ao noso modus operandi, senón non seríamos capaces de vivir no mundo. Vou saltando un tema a outro, pero bueno, quero, por exemplo, vos acordades a primeira vez que vos montastedes nun coche? Sí. Que tal? Eu fatal. Eu tiña que pensar, non a primeira, a segunda, eu saquei a cuarta, a teoría non a primeira, pero o que foi a probar a práctica a cuarta, eu creo que xa porque lle din pena ao tipo. E dixen, eu teño que ir a estudiar, non me podo pasar a vida na Coruña, teño que ir a estudiar a Santiago. Bueno, durante bastantes prácticas eu tiña que pensar conscientemente cada acción. Primeira, que pisaron brague, si pisaron brague, piso en brague, agora miro, además tiña que verla, entón non perdía, bueno, todo é así. Chega un momento onde todo eso se automatiza. O cerebro acaba integrando e automatizando un proceso extraordinariamente complexo ao principio e moi feito a consciencia e conscientemente. E isto facemos con todo. Bueno, esta é a riqueza do cerebro que foi deseñado así evolutivamente, non? É dicir, isto son competencias que evolutivamente son interesantes porque son as que nos dan máis probabilidade de comer e non ser comidos. E por eso se foron, digamos, asentando no cerebro. A máquina non está aquí. De feito, hai un paradoxo que se chama paradoxo de Moravec, que enunciou a mediados dos 80, que decía, basicamente, o que é fácil para o cerebro humano é extraordinariamente complexo para levar a unha máquina, e ao revés. Por exemplo, para o cerebro humano é moi difícil facer cálculos, facer un razoamento lóxico paso a paso. É difícil manexar grandes cantidades de datos. Para a máquina está chupado. Sin embargo, para o cerebro humano é extraordinariamente fácil a coordinación sensomotora.
temos unha capacidade, unha habilidade que as mans son un instrumento extraordinariamente sofisticado que manexamos as persoas que podan ter, lóxicamente, algún tipo de discapacidade ou porque se vai deteriorando ca idade, pero que manexamos dun modo extraordinariamente fino. Hoxe non hai, nós traballamos en isto tamén nos sitios, pero non hai mans robotizadas coa competencia da man, da pel, dos sensores que temos na pel, sensores de presión, etc., que temos os seres humanos. Entón, bueno, esta é a realidade. Entón, no ano, vos decía, durante as primeiras décadas, cada problema era un deseño ad hoc, complexo, anos de traballo, extraordinariamente dificultoso. Pero se iban producindo avances e a medida que avanzábamos nas estrategias, metodoloxías, algoritmos, etc., lóxicamente todo eso, esa caixa de ferramentas, iba sendo útil para abordar novos problemas aínda máis complexos, pero un a un. Pero de pronto aparecen os modelos de IA, o que chamamos IA xenerativa, os ChatGPT, os modelos de linguaxe. E resulta que un modelo de linguaxe que se adestra a partir de corpus de texto, é dicir, o modelo é unha gran arquitectura de computación neuronal con algoritmos de aprendizaxe automática, que é matemáticas que aprenden, e con cantidades extraordinarias de texto. Texto que describe un mundo escrito. Boa parte do mundo no que vivimos está escrito, con máis ou menos fidelidade. E iso escrito está en textos, sobre todo en internet, que hai casi 400.000 millóns de páxinas de texto e casi todas foron usadas para adestrar os modelos. O sea, imaginadevos hasta onde se pode chegar, máis enciclopedias, novelas, xornais, o que queirades. Bueno, os modelos son capaces de ir integrando esa información de algún modo, depositándoa sobre máis de 1 billón de parámetros e facendo que desde un punto de vista de entrada-resposta aquelo faga unha transformación útil manexando sempre a linguaxe natural. A entrada son as consultas que facemos, os documentos que subimos, que poñen un contexto, e as respostas se supón que ten que ter utilidade, ten que ser práctico desde un punto de vista das consultas que facemos nese contexto e no saber proxectado sobre esa información. Bueno, pois aquí é onde se dá un salto, se dan varios saltos que son absolutamente espectaculares e que eu pensei que non viviría tan pronto. Nos traballamos en isto, pero claro, non traballamos ao nivel porque non temos os recursos que traballan Google, Meta, Amazon, Microsoft. Despois vos darei cifras da pasta que están poñendo aí. Pero, de feito, cando ChatGPT, o 30 de novembro de 2022, se pon a libre disposición, con ese nivel, porque xa había algunhas versións previas que estábamos usando, obviamente, na academia, pero moito máis limitadas. Para min foi un shock, porque pensei que iso tardaría 5 anos ou máis, mínimo. Ben, entón, unha das cousas que consiguen os modelos e que é fantástica é que rompen completamente as barreiras de acceso. Calquera persona, manexándose en linguaxe natural, nunha lingua, é capaz de sacarlle proveito, de interaccionar, de dialogar e de sacarlle proveito a estas ferramentas. Xa non só non hai que saber programar para iso, sino que non hai que ter uns coñecementos técnicos relativamente sofisticados. Isto é brutal. Pero a outra cousa realmente fantástica é que, de algún modo, a través de mecanismos moi sofisticados de adestramento destes modelos, pero basicamente sustentados en última instancia en que o modelo foi adestrado para predecir que debería de continuar como resposta a partir dunha entrada e ir construindo toda unha retaíla de palabras unha tras outra con sentido, non só o sentido porque se poden ler e son comprensibles, sino porque responden con utilidade á consulta feita a maior parte das veces, se consigue que esa ferramenta
non só nos dé respostas útiles sobre casi calquera problema en xeral, sino que aprende a resolver cousas para as que non foi estrictamente deseñada. E, por tanto, pode aprender a resolver problemas matemáticos, problemas científicos en xeral. Pode aprender a traducir sin que fora estrictamente deseñada para iso, cousa que antes se facían os traductores ad hoc, especificamente. Pode aprender a resumir, a facer respostas, consultas respostas, diálogos. Pode aprender un sinfín de cousas. Por tanto, estamos xa nun momento onde a IA é multifuncional. O sea, unha mesma inteligencia artificial, un modelo destos de vanguarda, é multifuncional. Pode resolver multitud de cousas ao tempo, multitud de funcións diversas. Ese é un salto tremendo. Isto convirte as inteligencias artificiais que temos hoxe en no que se chama inteligencia artificial xeral? Non. Que é unha inteligencia artificial xeral? Pois depende da definición, porque non todo o mundo lle chama, o sea, describe igual ou usa a mesma semántica para esta expresión. Pero para entendernos, unha inteligencia artificial xeral sería aquela que é igualmente competente que un ser humano en todas as facetas que un ser humano é capaz de resolver en xeral. Todo. É dicir, desde un punto de vista de trasladar o saber ou aprendido en un dominio a outro, con moita flexibilidade, uso do sentido común, razoamento causal, resolución de problemas de todo tipo e capacidade máis de aprender a resolver problemas novos. Non estamos aí. Non estamos aí. Todavía a inteligencia artificial ten extraordinarias limitacións respecto a nós. Eu suelo resumir isto dicindo que ChatGPT leuno todo, pero non viviu nada. Non é unha IA corpórea. Non aprendeu do mundo como nos aprendemos. E ese aprendizaxe do mundo non só sirve para saber poéticamente, para ter vivido poéticamente aquí ule unha rosa. Non, é que o saber do mundo forma parte indispensable da nosa capacidade de desenvolvernos no mundo, de resolver problemas, de identificar e recoñecer patróns, obxetos, atender ás sutilezas dentro do que é unha conversación, poder recoñecer a información xestual que tanto transmitimos, non? Entón, todavía estamos moi longe. De feito, hai moitas distancias co ser humano. Por exemplo, unha das cousas que é moi interesante é que a inteligencia artificial, cando, despois de ser adestrada, si a enfrentamos a un tipo de problemas que sabe resolver, pero con casos que se alonxan moito do normal, do máis común, degrada drásticamente a súa resposta. Por exemplo, levamos décadas predicindo o tempo con ecuacións da física, fundamentalmente, que se executan en supercomputadores. De feito, Meteo Galicia o fai no CESGA. Entón, todos os días corre modelos, ecuacións, matemáticas, pero de física de fluidos, etc. E nos fai unha predicción relativamente acertada. Bueno, pois agora Google ten un modelo que non resolve só en unha parte, resolve ecuacións. Realmente foi un modelo que aprendeu de datos. Como ao longo das últimas décadas, todos os centros de meteoroloxía do mundo foron acumulando unha extraordinaria cantidade de datos sobre un sinfín de variables meteorolóxicas e ao longo desas décadas sabemos datos e o tempo que fixo ao cabo dunhos días. Sabémoslo perfectamente. Por lo tanto, podemos usar esa información, que é o que se chama unha base de datos supervisada, no sentido de que sei a entrada, estes datos, sei a salida, este tempo, 4 días despois. Con toda esa información, estou simplificando, Google desenvolveu un modelo que é increíble na capacidade de precisión meteorolóxica. Pero onde falla? En fenómenos atmosféricos pouco corrientes, pouco comuns, moi extraordinarios, que ademais é onde nos interesa máis que acerte, non? Pero aí non, porque non hai datos. E ao non haber datos, temos unha serie
unha disfunción grande. Entón, vos poño outro exemplo de degradación brusca que o ser humano non podría predecir o tempo así. Mollamos o dedo e poñemos así, non? Ou vemos as témporas, pero non temos máis, porque non temos capacidade de manexar datos a ese nivel. Pero, por exemplo, hai 4 ou 5 anos, nun partido de fútbol da terceira división escocesa, instalaron o que chamaban unha cámara intelixente para emitir vía streaming o partido de fútbol a xente que estaba na súa casa e non se quería ou non podía desplazarse ao campo. Un clube modesto. Puxo a cámara estaba deseñada para seguir a pelota constantemente. Non? E entonces esa é a imaxe que a persona na súa casa veía nun pequeno pago por visión. Bueno, pois resulta que no primeiro partido que emiten, a xente que o viu desde a súa casa viu aproximadamente o 75% do tempo ao linier, ao xuiz de banda, correndo dun lado para outro. Non viu nin pelota, nin goles, nin viu nada. Solo ao tipo, ao gicho de un lado para outro. Por qué? Porque era absolutamente calvo. Era Mundo Elirondo e además tiña unha calva moi blanca e a cámara confundiu a súa cachola co balón. E foi o que viu. Claro, iso é unha degradación de prestacións extraordinariamente brusca, radical. A nós non nos pasaría eso nunca. Nunca nos pasaría eso porque nós, aínda que imaginadevos que de pronto eu entro no estadio, me sento, estou falando aquí con Vicente, miro así e o meu cerebro me di que a cabeza do tipo é a pelota. Mo di instantaneamente. Pero que fai o meu cerebro a continuación? Ve que esa pelota é solidaria a un corpo que vai vestido de negro, que leva un banderín na man, que corre pola banda e ao que lle berran os xiareiros. Polo tanto, radicalmente, e xa a través de un procesamento consciente, máis pausado e analizando detalles complementarios, descarto. Somos extraordinariamente tolerantes a fallos, extraordinariamente capaces ao tratar situacións singulares, sempre que teñamos certos mimbres, claro, teñen certo parecido con experiencias previas, con coñecemento que temos integrado por estudo, por experiencia, etc. As máquinas aínda non hai. As máquinas non manexan o sentido común como a nós. Non o manexan. Aínda que cada vez mellor, porque é verdad que hai moito sentido común escrito. Moito. E iso acaba sendo integral. Outra cousa moi interesante. Básicamente xa acabamos os datos do mundo para adestrar os modelos. Non temos máis texto. Nada, minucias. Efectivamente, oye, mira, que lle compro a Prisa todo o seu arquivo de texto de 50 anos de vida, que non o tiña, eso non estaba disponible. Bueno, pois moi ben. Que é eso comparado con Internet? O 0,000000001. Entón, desde un punto de vista de texto inédito, que non fora usado xa polos modelos, residual. Pode ser de alta calidad, o cal ten moito interés, pero en cantidade residual. Pero pasa igual en outros ámbitos, pasa igual na medicina, ou pasa igual en certos ámbitos da enxeñería, ou pasa igual nos datos meteorolóxicos. Basicamente, todo o que había máis ou menos accesible está xa usado. Entón, por certo, moitos de vós, tiña que empezar por aí, por agradecer ao Ateneo. Perdón, tiña que empezar por aí, porque además é sentido, por agradecervos que me convidades. Segundo, que aquí hai moitas amigas e amigos, e o celebro moito. E entón, me acordeime porque iba a dicir que moitos xa sabedes que eu escribo moito nos medios e todos os domingos teño unha columna en Prensa Ibérica de Galicia, é dicir, no Faro de Vigo, Correo Gallego e La Opinión. E os 3 últimos domingos, troceado, porque senón era moi longo, hai un conto distópico que vai precisamente sobre esa ansia das grandes tecnolóxicas de facerse con datos e particularmente con palabras. Entón, se tedes tempo, o teño en LinkedIn
tamén. Xa todo de unha tirada, e además cando poño en LinkedIn o traduzo ao castelán. Entón, se queredes, se me pedides amizade en LinkedIn, por exemplo, eu sempre a dou, salvo que se xa un delincuente que me pida. E como non sei se sodes delincuentes ou non, vou vos a dar que sí a todos. Entón, se queredes, ide aí. Pero, bueno, este é a realidade. Entón, que se fai cando non hai datos? Pois en este momento, xa hai, desde hai un par de anos, a maior parte dos datos novos que se usan para seguir adestrando modelos se crean sintéticamente. Son datos artificiais, realistas, pero artificiais. Tan realistas que, por exemplo, en este momento, con seguridade, moitos dos datos que vomitan os modelos fronte ás nosas consultas son reutilizados en procesos de readestramento. Co cal se está dando unha especie de mecanofaxia, é dicir, a máquina se come a sí mesma. Non se come trozos, pero come o que crea. Crea palabras e despois se usa. Eso pode ter, de feito, se está traballando a nivel de investigación para evitar posibles problemas. Isto é como a cosanguineidade. É algo parecido. Pode acabar deteriorando o modelo, facendo que aplane, por exemplo, o nivel de discurso. Que volva todo o discurso moito máis homoxéneo, o cal sería un desastre. Porque precisamente un dos grandes valores da civilización, da sociedade, é a extraordinaria diverxencia na creación de contidos, de linguas, de formas de expresarse. Pois podría producir unha planitude, precisamente esta situación onde o que xenera se realimenta e non hai novos datos. Pero esos son datos sintéticos porque os construye a máquina, pero de absoluto realismo, porque é linguaxe natural, expresións incluso de un nivel de corrección pasmosa, non? Pero o mesmo pode ocurrir con imaxe médica. Xa se está construindo moitos conxuntos de datos de imaxe médica sintética, que pode ter a virtude, por exemplo, de escapar da lóxica protección dos datos persoais. Os datos de personas, sobre todo se son moi sensibles, e non se me ocurre ningún campo como a medicina a nivel de sensibilidade, pois poñen moitas limitacións ao uso dos datos reais. Pero os datos sintéticos poden, de algún modo, escaparse de aí. Bueno, xa vedes que non necesito presentación, e iso que non dixen, ni agora funde un sitio para outro. Que vos quería dicir de... É que me gustaría ir... Sí, quero ir, porque quero deixarvos tempo. Entón, vou ir rematando. Desde un punto de vista tecnolóxico, desde un punto de vista de avances, é espectacular o que está. É dicir, a velocidade a que se crea novas posibilidades de inteligencia artificial é increíble. Dou só un dato. Hai un indicador que se chama índice Meter. O índice Meter mide en desenvolvemento de código, de software, de forma automática, o equivalente humano en tempo que unha persona necesitaría para construir o que a máquina fai de modo autónomo. Entón, hasta onde chega a máquina de forma absolutamente autónoma na construcción de solución software? Pois en este momento hasta aquí. Canto lle leva eso a un ser humano? Pois 6 horas. Bueno, non está mal, non? Pero que ese índice se está duplicando cada 5 meses. Sabedes por canto se multiplicarían esas 6 horas si ese ritmo se mantivera 5 anos? Por 4.000. Así crece o exponencial. 4.000. E entón, a onde nos leva? A casi un ano. O sea, se fóramos capaces de manter o ritmo de mellora na construcción de código para desenvolver tarefas autónomas por parte de máquinas que normalmente fan profesionais moi cualificados, en 5 anos estaríamos facendo de forma plenamente autónoma polas máquinas un traballo equivalente a un ano de traballo de unha enxeñeira ou enxeñeiro informático. Pero claro, as máquinas non teñen límite.
non é unha, son tantas como nos dé a gana, porque unha mesma máquina pode estar correndo varias inteligencias artificiais dese tipo. Ben, isto por poñer un exemplo moi espectacular, pero un exemplo de como vai avanzando a tecnoloxía. Entón, que nos debe de preocupar? Podíamos decir, porque isto é un mundo feliz. Vai a facer o traballo humano. Vai a facer que avance a ciencia en todas as disciplinas como nunca. E a ciencia é o motor, en principio, da creación de riqueza, calidade de vida. Entón, por que preocuparse? Pois vou a dar algúns motivos de preocupación. As tecnoloxías son amplificadores de desigualdades, por defecto. De forma espontánea, crean desigualdades, as aumenta. As crean e as aumenta. Para que non sexa así, hai que tomar medidas. E as medidas normalmente son medidas que só poden tomar os gobernos. Non as van a tomar as empresas, claro, non é o seu business. As toman os gobernos. Pero a día de hoxe, a concentración de riqueza e as desigualdades entre países, sectores, empresas derivadas da inteligencia artificial están crecendo a día de hoxe. Primeiro punto de preocupación. Por certo, hoxe publicou unha encíclica o Papa que teño que ler, teño xa, porque trata particularmente este tema. E me interesa, porque eu non son crente, pero, por suposto, son absolutamente respetuoso, pero non o son. Pero sí que creo que o papel da Igrexa Católica en particular, é dicir, hai tanta xente que ve como referente ao Papa, a Igrexa, e que de algún modo é unha forma de apoio espiritual, de comportamento, incluso, que creo que é fundamental o que poda decir o Papa. É absolutamente fundamental. Por iso eu estaba moi aliñado co anterior. E este penso que vai polo camiño, estou falando da inteligencia artificial en particular, o gallá, porque o anterior o fixo e a ver este, trasladan unha preocupación, pero non ludita, non de hai que rexeitar a máquina, a tecnoloxía, isto todo, non, sensata, moi a pé da realidade, non? Pero unha preocupación, desigualdades, desinformación. A inteligencia artificial non crea desinformación, pero a fai moi barata, fai que poda ser moi barato desinformar de un modo extraordinariamente sofisticado e además chegando, penetrando capilarmente en todos os resquicios da sociedade. E a desinformación é o principal enemigo das democracias. O principal. Por tanto, temos outro problema. Desemprego tecnolóxico. Non? Por qué? Oye, non nos gustaría vivir sin traballar e dedicarnos ao dolce far niente e a escribir poesías que ademais poderíamos escribir con ChatGPT e leérnoslas uns aos outros. Xa, pero hai varios problemas. E é que se a destrucción de emprego é moi acelerada, e o pode ser, é sectorizada, e o vai a ser, se vai a dar en uns países e non tanto en outros, vai afectar a certos perfis profesionais e a certos colectivos. Por exemplo, está impactando extraordinariamente na xente nova. En sectores como a programación, atención a cliente, consultorías, banca, abogacía, está caendo, en Estados Unidos xa leva un tempo, caendo desde ChatGPT de modo significativo a contratación de recién graduados e de juniors, pero non así de xente que xa ten experiencia, coñece o oficio, coñece o sector, coñece o cliente, está maduro profesionalmente e que obviamente lle axuda moito a inteligencia artificial para seguir sendo máis productivo e progresando. Pero a xente nova non ten ese expertise. E aí hai un problema moi serio, porque si isto se consolida, estamos dándolle un golpe tremendo a un dos colectivos máis vulnerables e ademais estamos rompendo a cadea que durante
todo o tempo, décadas, centurias incluso, foi a cadea de maduración en coñecemento profesional e experiencia do que non tiña idea ao principio, pero entraba nun bufete, nunha consultora, ao principio era o rapazo ou a rapaza dos recados, veña, faime as fotocopias, faime non sei que e tal, pero ao mesmo tempo había un proceso de instrucción, de maduración, que era o que permitía que esa xente progresase profesionalmente e puidese manter sólidamente os cimientos das organizacións. Bueno, pois entonces, todo o que estou dicindo non se ten por que producir necesariamente, está nas nosas mans. De momento a inteligencia artificial depende absolutamente de nós. E as medidas que tomamos, as imos tomarnos. O que me preocupa é que non vexo demasiada anticipación en ningún lugar, non é España ou é Galicia, non, en ningún lugar. O tema do desemprego tecnolóxico prácticamente non se está abordando. O tema, e vou a ir ao último e xa aquí acabo, un dos que máis me preocupa, o que eu chamo a delegación cognitiva. Que é a delegación cognitiva? Pois a delegación cognitiva é ese proceso que incluso pode ser silente, podemos non percibir a gravidade de que se produza, no que imos delegando en máquinas extraordinariamente capaces, cada vez máis, de facer tarefas que a nivel cognitivo nos requiren un esforzo moi alto, un grado de formación, de experiencia, de sofisticación conductual extraordinario ás persoas e que, por tanto, é moi tentador delegar nas máquinas. O cerebro evolutivamente foi deseñado para ser perezoso, porque consume entre un 20 e un 25% do consumo total do corpo humano e só pesa o 2%, en algunhas persoas bastante menos. E entón, claro, por eso nos costa concentrarnos, nos costa manter a atención, leer prolongadamente, sobre todo textos que como pode ser unha memoria técnica. Bueno, entón, a delegación cognitiva é ese proceso no que podemos estar delegando por un uso intensivo, acrítico, abusivo incluso das máquinas, e podemos estar delegando aquelo que nós deberíamos de estar de forma permanente exercitando. Sería como deixar, por exemplo, de camiñar, de facer exercicio, de moverse. Imaginadevos, non? É que me costa, non? Prefiero, me quedo aquí. Pois ao cabo dun tempo, os nosos músculos, perdemos musculatura, nos vamos, en fin, deteriorando físicamente e nos costará volver a recuperar. Pois igual pasa co cerebro. Entón, onde está o principal problema de novo na xente nova? Porque eu, agora, o meu cerebro, se se deteriora é pola idade. Non tanto pola delegación cognitiva que poda estar facendo, que creo que non a fago, pero en todo caso, pola que pudera facer. Pero que ocorre que a xente que está na universidade, e sobre todo que ocorre cos nenos e nenas, que xa están usando de forma intensiva os modelos, eu o sei, o sabemos todos. Que ocorre se deixan de esforzarse para entender o que leen? Se deixan de esforzarse para facer un resumo que de algún modo traslada a través dun esforzo evidente a súa capacidade de síntese, de abstracción incluso. Que ocorre se deixan de razoar, de facerse preguntas? Porque esta é outra. Decía nunha charla que din outro día, e prometo acabar, que din outro día, decía no turno de preguntas, me decía unha muller: oye, sabes a min o que máis me está preocupando últimamente? Me decía que eu ao principio lle facía preguntas á máquina e me respondía, pero eu tiña certa sensación de confort, de solvencia, porque era eu quen facía as preguntas, pero é que agora responde e me fai varias preguntas, me di: oye, queres que che responda a isto ou a isto outro, e por que non a isto e tal? E dice: é que agora me está facendo as preguntas, o sea, xa hasta me dá as preguntas que poderían vir a continuación, por tanto xa non penso, me dixo. Me limito a ler ali e a dicir: pois si isto, pois si outro, así mo dixo. Entón, temos que preocuparnos, os que somos docentes temos unha doble preocupación: os nosos fillos e os nosos estudantes. Pero todos temos unha preocupación, e é que temos que cambiar o sistema e o modelo educativos.
temos que preocuparnos porque os nosos gobernos nos defendan, porque de forma intencionada, con recursos e políticas públicas, reduzan as desigualdades. Temos que preocuparnos porque se preocupen por o desemprego tecnolóxico. E só se hai unha preocupación social formada, sensata, sin alarmas, está todo nas nosas mans. Todavía non perdimos nada os que temos moito, claro. Pero non temos demasiado tempo. O último dato, vos decía antes o nivel de investimento. Fixadevos, este ano 2026, para que vexades de que estamos falando, no 2026, Meta, que era a antigua Facebook, Amazon, Microsoft e Alphabet, que é a matriz de Google, entre as 4 van a investir por riba de 650.000 millóns de dólares en IA. Centros de datos, o que é o hardware de supercómputo específico para IA, recursos humanos, etc. 650.000 millóns de dólares. Para que nos fagamos unha idea, 8 veces aproximadamente o que España enteira vai a comprometer este ano en educación pública, que é de calidade, universal e para todos, incluso para os migrantes. Como debe ser, para absolutamente todos. Un país de 50 millóns. 50 millóns. Entón, esta realidade, sabedes que tamaño ten en Utah, en Estados Unidos? Se acaba de aprobar a instalación dun novo centro de datos. Hai moita polémica. En superficie, sabedes que tamaño ten? Máis de 100 veces o Parque do Retiro. Máis de 100 veces. Canto vai a consumir cando este operativo? 9 gigavatios. Cantos son 9 gigavatios? Pois 9 centrales nucleares de tamaño medio. 9. Só para o bicho ese. Pois este é o mundo no que estamos. Entón, hai que preocuparse, claro. Pero non alarmarse, pero sí preocuparse. Nada, deixo aquí. Bueno, gracias. Yo creo que nos queda claro que el tema es enormemente interesante e inacabado y por lo que nos ha dicho al final continuará. E esperemos tenerte aquí de novo para... A ver, eu ia a facer unha presentación moito máis breve e sería así se tivera a presentación que non enviei. Porque aí tiña un guión e non me iba a sair do guión, claro, cando se rompe o guión. Lo cual demuestra que non eres un robot con inteligencia artificial, eso está claro. Sí, pero sinto, porque sí que me gustaría deixar un tempo. Vamos a... ¿Alguien quiere preguntar algo? Allí... Moitas gracias pola presentación e noraboa, porque incluso fora de guión estuvo moi interesante. Miña pregunta é exactamente cal cree que é o principal perigo que temos diante, porque a mí me dá a impresión que a inteligencia artificial naturalmente está favorecendo moitos campos, pero tamén hai que ter en conta que a mí me parece que é un dos perigos importantes que este en mans de tan pouca xente. Que opina que perigo é esencial ou máis importante no desenrolo da inteligencia artificial? Bueno, é ese, porque todo o que dixen antes deriva dese, basicamente. Está en mans de moi poucos. Os modelos de vanguardia son modelos que non pode facer ningunha universidade do mundo. Ningunha. Ningún centro de investigación do mundo. Ningún. Nin os grandes centros como o CSIC, que sabedes que son grandes estructuras de investigación, o CSIC, xa só o CSIC ten 100 e pico centros de investigación. Ningún pode, non ten recursos para facer eso. Obvio, porque se estamos falando de que estas 4 empresas invisten 650.000 millóns de dólares, o sea, estamos falando de cantidades que son nin siquiera para gobernos. Europa podría ter un compromiso maior,
non é que este facendo as cousas nefastas, non? Por exemplo, eu son pro regulación e creo que está facendo ben en ese sentido, pero desde o punto de vista de soberanía tecnolóxica non nos está facendo ben. Somos menos do 10% na creación de chips, e hai non tantos anos éramos o 20 ou 20 e pico. Non temos, salvo Mistral, que é unha compañía francesa inicialmente, pero que xa despois rapidamente investiron nela os Estados Unidos e casi é máis estadounidense que outra cousa, pero é a única gran compañía de modelos de gran escala que temos en Europa, non? Entón, tecnolóxicamente Europa vai moi atrás. E ese é un problema, claro. É un problema porque ao final son China e os chinos lle van a comer a tostada, isto está claro. Casi todos os indicadores xa está por diante de Estados Unidos, por suposto en IA, pero tamén en baterías, enerxías renovables, espacio, bueno, en todo. Pero aí está o problema. Entón, falamos de dous países, e sobre todo un deles agora gobernado por un disparate. Sabedes cal foi a portada de un dos últimos números de Times, creo que era? Na portada aparecían Trump e o presidente chino. E poñía: cuando veas que tu enemigo está cometiendo errores, no lo pares. Algo así. Isto resume moi ben, de feito resume moi ben o que foi a visita de Trump a China, non? Entón, o gran problema é a extraordinaria hiperconcentración en moi poucas mans deste tema, e adicionalmente o feito de que o que venden como unha carreira pola IA, porque China e Estados Unidos compiten por ver quen é o primeiro que chega a esa IA xeral. A idea é que quen chegue primeiro a unha IA de nivel humano controla o mundo inteiro. O controla desde un punto de vista estratégico, o controla desde un punto de vista de guerra cibernética, o controla desde un punto de vista de producción, o controla en todo. Isto é moi discutible. E o mismo pensan as empresas. A empresa que chegue primeiro a IA xeral terá o mercado mundial e desplazará, barrerá do mapa completamente as outras, non? Eu creo que isto é un erro brutal. Non hai unha carreira se non hai unha meta. E a meta non pode ser algo tan difuso como chegar a IA xeral. E entón, o que están facendo estas empresas é o que eu chamo unha IA, unha inversión, un investimento preventivo, que non productivo. Non está tendo a productividade, o retorno de inversión desta obscena cantidad de cartos. É preventivo porque din é que non me podo quedar atrás, porque se fose verdad que se chega a IA xeral e eu non son o primeiro, pode ser que quede barrido do mapa. Entón, este é o tema. Entón, unes unha certa paranoia con unha hiperconcentración do desenvolvemento da vanguardia da IA en poucas mans e sin obxectivos claros, e o escenario non é bo. E boa tarde. Unha magnífica charla, como sempre. A miña pregunta iba para baixar un pouquiño máis aquí a terra das grandes políticas e dos grandes bloques. É dicir, como poderíamos utilizar a propia IA para adestrar as persoas individualmente ou colectivamente para responder a esa situación? Eu personalmente creo que é un tema de adestramento das persoas. O vexo moi difícil, Castro. Pero vou a dar un pouco... Vou intentar ser breve, pero vou a dar unha volta. Primeiro, teríamos que cambiar a educación. Como adestramos as persoas? Para min, a forma de adestrar as persoas só hai unha forma positiva, e é favorecer que se eduquen, que se formen, que teñan información veraz, e iso é o que temos que combatir. Por tanto, que deberíamos de facer? Combatir desinformación, formar mellor as persoas, ter un sistema educativo distinto, etc. etc. Como podemos facer eso coa IA? Efectivamente, é certo que a mesma tecnoloxía que pode
axudar a desinformar pode axudar a combatir a desinformación. A mesma tecnoloxía que está acelerando enormemente a ciberdelincuencia, porque está dando unhas ferramentas inéditas e baratas para os que queren cometer delitos, está servindo para combatir mellor, para ciberdefendernos mellor. A mesma tecnoloxía que sirve para ciberatacar a outros países tamén te pode servir para ciberdefenderte. E eu, desde un punto de vista de uso na educación, o que creo que deberíamos de cambiar o deseño e o uso dos modelos que hoxe temos. Supoñendo, porque non sei os que van a vir dentro de 3 ou 4 anos, e o mellor o que digo agora non sirve de nada, pero supoñendo que nos paráramos basicamente aquí e dixéramos que a tecnoloxía que temos, que deberíamos de facer para que o uso dos modelos nas aulas, na educación, sexa positivo e non negativo? Convertilos, e estou redactando agora un artigo sobre isto, convertilos en modelos socráticos, que en lugar de responder con todo luxo de detalles ao que preguntas, respóndenche con preguntas. E van orientando o teu saber, o teu descoñecemento, as túas lagoas, a través de un diálogo. E iso se pode facer moi facilmente. Se poden deseñar. De feito, hai algunhas experiencias, o que pasa é que de momento son moi modestas. Entón, eu creo que eso sí cambiaría moito. Porque de pronto tes unha ferramenta que pode individualizar a educación, cousa que non podemos facer coas persoas porque non temos recursos humanos suficientes. E o podes facer sin caer na delegación cognitiva, sin que a máquina te suplante, sino que a máquina é un axudante a aprender. Que a educación é eso? Se non hai aprendizaxe, non hai boa educación. Permites unha pregunta sinxela. Os recursos humanos son ilimitados, pero os recursos minerais son limitados. Canto pode durar os recursos necesarios para as aplicacións no futuro? Porque, claro, aquí levamos 40.000 anos os homes, pero... Non é o máis preocupante. De novo, o preocupante é a concentración. En este momento, China ten máis do 90% das terras raras. Por iso ten tamén así a Trump, entre outras cousas. Claro, cando Trump lle dixo vouche subir aos aranceis, ai, bueno, pois... Pero así como... Ti verás. Así como o petróleo desarrollou unha tecnoloxía ou unha forma de vida diferente a que estábamos acostumbrados, tamén esta tecnoloxía pode favorecer un tipo de humanidade que non sabemos por onde vai salir. Sí. Leo o meu conto. Se titula en castelán, La extinción de personas e máquinas. Pero o que decías, non creo que sexa tanto o problema, fíxate, porque incluso podemos sair fora da Terra. Xa sabedes que se está analizando o uso de asteroides, meteoritos, etc., para que sexa unha provisión de materias que podan escasear aquí. Fixádevos, algo espectacular. En este momento se están investindo cantidades significativas xa de cartos por parte destas grandes tecnolóxicas do mundo para explorar a posibilidade de levar os centros de datos ao espacio. O sea, construir centros de datos no espazo donde non habría problemas de refrigeración nin habría problemas de enerxía. E entonces ali estaría instalado a maior parte do procesamento, que despois, lóxicamente, en resposta, resultados, inferencias, se envía a Terra, pero, o sea, si eso pode chegar a ser rendible dentro de 15, 20 anos, é porque esperan sacar moito, Esperan sacar moito disto. Porque, senón, esa a mí me parece ciencia ficción total. Pero, bueno. Sí. Bueno, yo creo que ya has contestado ahora a la pregunta que iba a hacer yo. El gasto energético no se puede considerar un elemento limitativo, muy limitante, no solamente a efectos económicos, sino tamén a efectos de sostenibilidad. Sí. A día de hoxe non é tan grande, pero o tema é a derivada. O ritmo de crecemento, de consumo de auga e de enerxía é insostible a anos vista. É insostible. Salvo, cuidado, pode haber vías que... A ver, sabedes que se leva décadas traballando
na enerxía de fusión. En principio é unha enerxía ilimitada cando se consiga. E xa hai, os avances son realmente xa sofisticados, son grandes. O que pasa é que non sabemos cando se vai a lograr. Poden ser 20 anos, 30, 40, 50, pero todo apunta a que se vai a lograr. A IA está acelerando os avances, como en calquera outro campo. E ainda encima, o nivel de investimento que durante os últimos anos enfriara enormemente, está recuperándose con creces. Por qué? Porque a enerxía é o gran limitador de toda esta expansión. Por que China, como ninguén, está investindo, ten xa creo que o 80% de enerxías renovables, está facendo centrales nucleares, o sea, China sabe que se non hai enerxía, non se trata de decir, é que teño ali 500 millóns apenas teñen enerxía, hai que poñerlles. Non. Está pensando no consumo de China dentro de 5 ou 10 anos derivados de todas estas tecnoloxías, singularmente da IA. Entón, saben que ese é o gran reto. Isto está ocurrindo. En as grandes compañías tecnolóxicas, sabedes o que están facendo? Hai un tipo de central nuclear que se monta en meses. Son 300.000 vatios, pode chegar a... Pode ser de hasta 1 gigavatio, as máis grandes. Pero normalmente son da metade, un terzo, e esas non é como as grandes centrales nucleares que ao mellor necesitan 10 anos para toda a instalación. Esas non, ao mellor en menos dun ano estes instaladas. Bueno, pois é o que están facendo. Entón, para poder alimentar os seus novos centros de datos, ou compran centrales ou a provisión de enerxía de centrales que teñen ao redor, e se están quedando con as cuantas, ou están xa instalando centrales propias. A enerxía é o gran factor limitante, bueno, un dos grandes, non o gran, pero un dos grandes factores limitantes. E non é sostible, co ritmo actual de produción de enerxía, non se compadece co ritmo actual de incremento de demanda de datos, cómputos, servizos, etc. Non. Boas tardes, moitas gracias pola charla. Eu a semana pasada nunha conferencia sobre defensa escoitei que unha empresa americana para o exército estadounidense creara unha IA xentiva que decide executar de forma autónoma e que toma decisións sobre vidas humanas en Irán, por exemplo. Como está modificando aí a forma de facer a guerra? Sí, claro. Moitas gracias. Sí, perfecto. Grazas pola pregunta, porque é así. Vamos a ver, a guerra, unha parte importante da guerra dos países máis desenvolvidos xa se fai con IA. Non só porque teñamos armas autónomas, é dicir, drones que poden, digamos, sin estar telecomandados, poden actuar, ou misiles, ou etc., sino porque, en parte, a planificación da guerra xa se fai con IA. Se fixo así en Irak. Non lle saliu moi ben. Outro día alguén me decía, non poido ser con IA porque, mira, está salindo como a Estados Unidos. E dicen, sí, pero claro, pero Irak non é Venezuela. Claro, e o nivel de descoñecemento de toda a súa infraestructura, que ademais a ten soterrada na inmensa maioría dos casos, da sofisticación, da distribución de tropas, de control estratégico, non é Venezuela, que é un país, desgraciadamente, en este momento fracasado. Pero o de Venezuela, o ataque de Venezuela, os mismos norteamericanos recoñeceron que se fixera e alardearon deso, con inteligencia artificial. Hai unha empresa que é Palantir, que é líder en isto. Palantir ten, digamos, é o maior servizo de inteligencia do mundo neste momento. O maior. En canto a... Bueno, coas compañías de Israel, con permiso de Israel. Hola, boa tarde. Gracias pola conferencia e gracias pola extensión que lle estás dando agora ás nosas preguntas.
Eu tiña dúas preguntas cortiñas. Unha, digamos, con un tono un poquinho jaucoso. Sabes se xa a fecha en que Skynet se vai a facer cargo de toda a tecnología do mundo e vai a acabar cos virus que máis daño lle fan á Terra, ou sea, cos humanos? E a segunda, un pouco máis en serio, aínda que non está moi lexor da línea. Realmente, a estas alturas, eu non conozco exactamente cantas ubicacións ten, por exemplo, Google para manejar todo o seu software que ten no mundo. Ten que ter bastantes. Si realmente salir unha orden de decir o responsable máximo, o dono de Google, de decir vou apagar o sistema, sería capaz de levála a cabo? Funcionaría? É dicir, o sistema non se reproduciría a sí mismo e non se mantendría, digamos, lejanamente seguindo as explicacións de Asimov para as leyes da robótica, de decir, soy necesario e imprescindible para seguir aquí. No, o sistema é necesario e imprescindible, pero non por eso, non por autorreplicación ou por autoconsciencia, de algún modo interés de perpetuarse, non chegamos aí. As máquinas, de momento, a inteligencia artificial non ten consciencia, non ten vontade propia, non ten obxectivos que se cree, pode crearse subobxectivos a partir dunha orden que se lle dá e poden ser extraordinariamente sofisticados, non? Pero non é eso. O problema é que non podemos apagar. Non se pode, o sea, isto non é decir apaguemos as IAs do mundo, porque se apagamos a IA do mundo estaremos apagando todos os coches novos que se fan, ou a maior parte deles. Os sistemas que nos asisten no hospital, que incluso terman da nosa vida. Todo o sistema de produción e distribución de enerxía. O sea, desengañémonos, xa non é posible desenchufar. Non é posible. Non sobreviviríamos. Non é dicir, no, é que preferimos vivir como no século XVIII. Non, é que non sobreviviríamos, porque no século XVIII o mundo estaba preparado para ese século XVIII, para as condicións duras de vida, da inmensa maioría, non de algúns, etc. Ahora non. Por tanto, hai que olvidarse de desenchufar. O que hai que facer é non seguir enchufando merda. Que eso é verdad. Eso é verdad. Bueno, nuestro problema no es tanto la energía como el tiempo. Tenemos que, desafortunadamente, desenchufar los micrófonos, agradeciendo a la SENEN esta interesantísima charla y continuaremos porque habrá más que discutir sobre ese tema. Entonces, me han encargado, de parte del Ateneo, como siempre, tener un obsequio. ¿No pesa? ¿No tengo que abrirlo aquí o sí? Ah,